Dona Elena Villar Janeiro, señoras e señores da Presidencia, membros do xurado, rapaces e rapazas premiados, familias e compañeiros, moi boa tarde. Reunímonos unha volta máis neste 3 de abril para celebrar unha nova entrega dos Premios Minerva, no que é outra vizosa primavera para a nosa lingua. Pasaron xa máis de 6 décadas desde aqueles primeiros xogos florais en 1963 e o Colexio Manuel Peleteiro conserva intacta a ilusión de poder contribuir e fomentar a creatividade da mocidade galega, que ano a ano segue sorprendéndonos coa calidade dos seus poemas e relatos. É o noso soño, tamén o noso desexo, que nun futuro non moi lonxano incrementen a extraordinaria listaxe de grandes voces literarias que recibiron aquí, con nós, os Premios Minerva. Un pulo decisivo na súa trayectoria como creadores e creadoras, entre eles Darío Xoán Cabana, Xesús Rábade Paredes, Ánxeles Penas, María do Cebreiro, María Raimóndez, Lucía Aldao ou os Premios Nacionais Berta Dávila, Olga Novo, Brais Lamela, Alba Cid, Ismael Ramos ou a novísima Alba Guzmán, Premio Xuventude, crea por segunda vez este ano e que acompaña xa ao longo elenco de voces imprescindibles na literatura galega. Entre os mantedores que nos teñen honrado coa súa presenza, Álvaro Cunqueiro, Filgueira Valverde, Carlos Casares, Antonio García Teijeiro, Uxío Novoneira, Manuel María, Yolanda Castaño ou Xosé Luís Méndez Ferrín, Fina Casa del Rei ou Luz Pozo, entre un xa moi amplo e selecto abano de autores e autoras clave das nosas letras. Temos hoxe a grandísima honra de sumar nesta edición outra das grandes capitais voces das nosas letras, outra fundamental e necesaria, un referente para xeracións de autores e autoras, alumnado, lectores e lectoras, Dona Elena Villar Janeiro. A literatura é un poder que me foi configurado como son e que forma xa parte de min, xa que logo ven a ser a mellor forma de expresar os contidos das miñas emocións, dos meus soños e da miña consciencia, e tamén de facer calquera manifestación en que lle queira dar un relevo de estilo, mediante o seu gozo primeiro e da creación despois. A literatura sumoume ao herdo que foi elaborando a humanidade, moi particularmente o meu pobo, a través das palabras máis creativas e menos suxeitas ás necesidades elementais de comunicación. Esta é a voz inspiradora e magistral da nosa mantedora, neste acto que hoxe celebramos, publicadas na revista digital Palabra Común, nun encontro con Ramiro Torres, no que se fala de literatura, dos procesos creativos, de país, de proxectos, de vida. Unha voz que ecoa no presente nos laberintos da memoria, para manter sempre pendido o facho da beleza, da palabra da nosa lingua, universal, única, nosa, maravillosamente nosa, por moito que apoloxetas do autoodio e falsos profetas insistan en facer virtude da súa ignorancia. Membro correspondente da Real Academia Galega, poeta e ensaísta, conferenciante, traductora, articulista, fotógrafa, mestra, xenerosa mestra en noites de carburo e necesidade. Elena Villar Janeiro foi tamén unha pioneira no imprescindible labor de achegar tanto a narrativa como a poesía aos nenos, ese fermoso primeiro chanzo nas nosas vidas de lectores e lectoras, futuros creadores, futuros tecedores e teceiras de soños tamén. A súa extensa obra nos diversos xéneros foi e é recoñecida con diversos premios, entre os que destacan a súa inclusión no prestixioso catálogo White Ravens e na lista de honra do IBI, o santo grial da literatura infanto-xuvenil. En 2003 recibiu o Premio Arume de Poesía para Nenos por A Praia dos Lagartos. Compre destacar o libro de 2018, Poesía Minimal Poetry, firmísimamente editado por Alvarellos, e a publicación na editorial Galaxia da súa poesía reunida no volumen de Rosa Antiga. 50 anos de poesía, a poesía daquela alma en queda que comenzou a escribir nun caderno o que vivía nos seus días e que hoxe vai compartir con nós a súa luz e a súa palabra. É verdadeiramente toda unha honra poder contar hoxe coa súa presenza. Dona Elena Villar Janeiro, ten vostede a palabra. Autoridades, representacións, Colexio Manuel Peleteiro no seu nome de Mon Buigas, colexios ou institutos ou IES participantes neste concurso. Moi nomeadamente vou citar como cabeza que sirva para todos porque son moitos colexios e moitos gañadores. Vou citar os que levaron o primeiro premio, simplemente porque son os primeiros que vin nun certame
realmente é moi difícil, eso que tivestes a sorte de ter un moi bo xurado, pero é moi difícil calibrar así exactamente. Entón, creo que todos teñen moito mérito de estar aquí, e non significa que cites o estes, senón que non quero fazer unha lista porque vos vamos ver despois. Antón Fernández Rodríguez, do Colexio Calasáns Escolapios da Coruña, como poeta, e Lucía Domínguez Pereira do Xoán Montes de Lugo como narradora. Os aprendices a humanos, superados os últimos mamíferos en habilidades de adaptación ao medio, sentiron emocións contemplándose a si mesmos e o que acontecedía ao seu redor e crearon códigos para expresalas. Aí temos a maxia que deu lugar ás artes e ao pensamento, empezando por un pensamento moi rudimentario. Aquela humanidade infante pasou do balbuceo á linguaxe verbal e canalizou pola palabra a expresión dos medos, das conquistas, dos mitos relacionados cos fenómenos cósmicos e vitais, e das experiencias que foron mudando a medida que se apartaban das creencias primitivas e adquirían autonomía de pensamento. As palabras foron vínculos socializadores e de continuidade cando o ser humano usou as abelencias literarias para cantar o mundo desde o seu eu, poesía lírica, esconxurar os males colectivos coa representación enmascarada, poesía dramática, e contar os acontecementos colectivos que máis os impresionaban, fundamentalmente as guerras e as batallas, poesía épica. Así naceu o universo paralelo da literatura, ou arte da palabra estética, que se carga das connotacións que non ten a palabra comunicativa que usamos a cotío. A interpretación, por exemplo, dun poema, que é o cume da experiencia literaria, é tan aberta que pode ter significados diferentes segundo a interpretación que se lle dea na lectura, porque a arte literaria tamén é comunicación e non acaba mentras alguén non a interprete. Escribir e ler e escribir, velaí os dous vértices entre os que se move a literatura. O gran poeta contemporáneo Antonio Gamoneda afirma que a poesía é pensamento rítmico. Como tal, foi adaptando ritmos diferentes nas diversas culturas desenvolvidas durante a historia. No noso contexto cultural, a poesía lírica adoita escribirse en verso máis ou menos libre xa de rimas na actualidade. Da poesía épica naceu a prosa narrativa, que como norma xeral abandonou o verso. O longo camiño da conquista literaria pola humanidade aparece resumido no desenvolvemento de cada quen de nós. Todos nós nacemos poetas. Procuramos as vivencias do teatro con disfraces e marionetas. Pasamos á narración de contos e, por último, as novelas. Este proceso ben levado durante a escolaridade debe achegarnos á comprensión dun mundo globalizado do que nada nos pode ser alleo. Toda esta riqueza aparece nos libros literarios que nos conducen, chaman a ler e nos levan a expresarnos estéticamente, a sacar mundos da nosa fantasía, a ser creadores con palabras. Porque ninguén pode empezar a escribir sin ter modelos de partida, posto que toda creación se insire na cultura que se foi transmitindo. Alumnas e alumnos, lede e escribide libremente, pero pídovos un paso máis, alimentádevos de literatura de calidade e levade o papel ás vosas inquedanzas líricas ou narrativas. Lede a grandes figuras da nosa literatura, aquela literatura que xa na Idade Media maravillou o mundo. Lede a gran diversidade poética de Rosalía, a invención máxica na poesía e narración de Cunqueiro, a ousadía vanguardista de Manuel Antonio, o compromiso social de Celso Emilio Ferreiro, a maxistral narración curta de Castelao, a prosa contemporánea de Casares e a diversidade xenérica en Xoana Torres. Non vos pechedes nunha literatura feita a vosa pequena medida, nunha moda ou nun xénero. Subide os banzos da escaleira literaria e pasade aos clásicos da literatura do mundo na lingua orixinal ou traducidos. E, sobre todo, lede, por favor, a nosa gran literatura que é grande no mundo.
Lede e escribide sobre motivos do voso interese, amor e desamor, paz e conflicto. Na primavera da vida, ide buscando as estacións humanas, que o que vive plenamente as vive todas. Lede e escribide experiencias que vos axuden a medrar, a xulgar, a aprender e a aproximarvos aos perigos sin correr o risco de padecelos. Conmovédevos e conmovede coa palabra literaria a arte creadora das realidades paralelas que superan os tempos e os espacios. Moitas gracias. Señora Mantedora, moitas grazas polas súas palabras. Neste momento, procederemos á lectura da acta do xurado desta edición dos Premios Minerva, presidido na modalidade de narración por Armando Requeixo, que actuou como vogais con Óscar Manuel Guzmán, Mariña Pérez Rey, Andrea Barreira Freige e Alberto Muñiz. Na modalidade de poesía, o xurado estivo presidido por Luis Alonso Girgado, actuando como vogais Marcelino López Martínez Moras, Miriam Ferradáns, Manuel López Rodríguez e Lourdes Castro Chorén. Reunidos o xurado, o día 27 de febreiro, decidiu outorgar os seguintes premios. Os galardoados lerán un fragmento da súa obra. Pégase que non aplaudan ata que rematen a lectura. Moitas grazas. Na modalidade de narración, o xurado concedeu os seguintes premios. Terceiro accésit a Zaira Lima Portela, de 18 anos, de segundo de bachillerato do IES A Sagriña de Aguarda, polo seu traballo O derradeiro pasaxeiro. Héctor axustou o espello retrovisor e suspirou profundamente, deixando escapar o canso murmurio de quen leva anos repetindo a mesma rutina nocturna. Outra noite máis, sumido nunha monotonía que o conducía a través de beiras rúas baleiras, iluminadas só polo tenue pestanexo de algunha lámpada pública variada, e por eses escuros lugares onde parecía que o tempo e as persoas deixaran de existir. O seu era un traballo solitario, mais Héctor atopara certa paz naquela soidade. Prefería evitar o bulicio do día e as demandas constantes de pasaxeiros que, a esas horas máis ocupadas, se mostraban apurados e impacientes. Os que subían no seu autobús de noite eran doutra clase, borrachos que pasaran horas en tabernas afumadas, bebendo ata que a lingua se lles trababa e a chamada dunha muller enfadada os obrigaba a regresar aos seus fogares. Traballadores nocturnos, cansos tras longas quendas, que desexaban con ansias chegar ás súas casas, onde lles esperaría, se tiñan sorte, un prato quente das sobras do mediodía. E, últimamente, un home peculiar, un descoñecido que parecía emerxer da oscuridade mesma para sentarse sempre ao fondo do autobús, lonxe dos demais. Este último pasaxeiro tiña algo que o diferenciaba dos outros, algo que inquietaba a Héctor sen que el fose capaz de explicalo. Quizais era o silencio que o acompañaba, un silencio pesado e impoñente, ou a súa forma de moverse, lenta e case espectral, como se o tempo non tivese presa para el. Héctor non podía evitar mirar o desguello polo espello, preguntándose de onde viría e, sobre todo, por que parecía desaparecer antes de que a ruta chegase ao seu fin. O segundo accésit a Carlota Ocáriz González, de 17 anos, cursa segundo de bachillerato no Colexio Manuel Peleteiro de Santiago de Compostela, pola súa obra O rapaz cun tarro no corazón. Buscando a calor, fixe un fogo cuns paus que atopara. Era pequeno, case ridículo, mais o fogo quentaba tanto como a 2000 soles. Os paus ennegrecíanse baixo as lapas laranxas. Con cuidado,
O rapaz colleu a pequena fogueira e meteuna no tarro. Non tivo que agardar. A calor abrazouno outra vez, unha amiga que o deixara por un momento. As lapas no seu peito danzaban dentro do cristal como bailarinas no escenario. Xiraban e xiraban dando voltas cada vez máis grandes, enchendo os seus peitos de orgullo. Mais os xiros tamén rematan, e o aire con eles. As chamas extinguíanse despacio. O rapaz notouno. Non podía deixar marchar a calor, non podía seguir a vivir con ese terrible vacío. O frío torturábao todos os días. Querría abrazar a calor, ser de cera e derretirse o seu carón. Quería ser tronco para aveivar as lapas e morrer con elas. Quería ser manta para protexer os nenos nas noites de inverno. Mais non podía. Ele era frío. Frío mortal, frío triste, frío maligno. O neno colleu unha pedra na súa pequena e branca man. Non podía ser frío, non podía sentir frío, non podía chorar xeo e sangrar folerpas. Cun movemento rápido, rompeu o tarro dun golpe. As lapas que dormían no fondo despertaron do seu sono e estiraron as súas pernas. O escenario abríase diante delas, un escenario amplo e maxestuoso. De sementes pasaron a ser carballos, movendo as súas follas xunto ao vento. Mentres as lapas bailaban encima del, o rapaz sorriu. Por fin sentía calor. Por fin era feliz. Primeiro accésit para Isabel Miragalla Dorado, de 17 anos, alumna de segundo de bachato do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes, Lugo, polo seu traballo Marmelada de Amorodos. Boas tardes. Gustaríame dicir algo de min, algo do que me leva a estar hoxe aquí, sendo a persoa que tedes ante vos. Unha parte moi importante do que son é a miña xente. Parte dela está sentada hoxe diante de min, así que grazas á miña tía Raquel por compartir comigo o seu profundo amor pola literatura e por estar sempre disposta a ler os meus delirios. Gracias a papá, a mamá, a Iria e a todos os que estedes presentes ou non sempre viaxades comigo. Sen eles, non sei se a miña alma existiría noutro lugar ou noutro corpo, pero o que sí que sei é que non estaría tan chea. E antes de comezar a ler un fragmento do meu relato, quero contarvos algo de min. É que son unha persoa extremadamente curiosa, dende moi pequena. Creo que iso podo corroborar toda a xente que recibiu sorprendida as miñas preguntas e que non soubo contestalas. E esas preguntas que a Isa de 5, 10, 11, 14 anos se fixo, seguías facendo a Isa de 17. E a Isa que intenta responder está tan perdida como a que preguntou. Pero a quen non lle pasa? Quen non ten preguntas que non pode resolver? Non sei cantos estaredes pensando que sí ou que non. O que sí que sei é que hai preguntas que polo menos o gano non poido responderme. Así que a única saída que me queda é escribir. Porque escribindo son libre de inventar 1000 vidas, de acabar con 100 injustizas, de recorrer 7 mares e imaginarme miles de náufragos, e sobre todo de buscar as respostas que sempre precisei. E con isto, pois paso a ler un fragmento da miña obra, que quizáis poida dar algunha resposta ou quizáis crear unha nova pregunta. En fronte da habitación hai unha sala moi ben posta. Dentro hai un sofá nin grande nin pequeno de cor amarela, mais case non se aprecia, pois está cuberta dunha colcha floreada. Diante del hai un gran andel con múltiples fotografías dos antepasados da vella. A vella senta ali todos os días e contempla con case tanto amor como aos amorodos a súa defunta nai, cuxa foto preside o medio da sala. Na fotografía podese sentir o carácter da muller. Devolve unha mirada astuta e profunda. Parece que estea a saber todo o que pensas. Denota fortaleza. Na fotografía fica sentada nun banco e un can que se lle parece a Bilbo úlelle os pés con interese. Adivíñase algo da fermosura que seguramente tivo de nova, pero tamén se notan as múltiples engurras que adornan o seu rostro e que deixan ver o axada que está pola vida. A foto está en branco e negro, pero se se puidese ver a cor, apreciaríanse os ollos verdes e profundos que a súa filla non herdara, e a pel de ton case tan escura como a da súa caluga.
terceiro premio é para Clara Laje González, de 14 anos, alumna de terceiro da ESO do IES Valle Inclán de Pontevedra, pola súa narración titulada O cazador de vagalumes, premio de 250 euros e medalla conmemorativa. Boas tardes. Quero dedicar este premio ao meu avó e á miña nai por transmitirme a maxia que teñen as palabras e todo o que poden chegar a comunicar. Tamén quero darlle as grazas aos profesores e profesoras do IES Valle Inclán de Pontevedra. Adéntome nese mundo nocturno, no que os piñeiros, castiñeiros e eucaliptos móvense ao ritmo do vento. O que fai que dancen as follas mentres chocan unhas coas outras como se fosen castañolas, sutís e débiles castañolas. Sutís e débiles castañolas. Entón, cando xa estou completamente nese interior, no corazón é cando as vexo. Adornan a paisaxe dun xeito case máxico, case real, case saído do máis doce dos soños dun neno pequeno. Son a luz flotante, o adorno esencial nestas noites frías e húmidas. Centos de miles de millóns de vagalumes adornan as copas das árbores, os arbustos, a erva. Cada un voa a seu xeito, mais todas xuntas teñen un destello luminoso especial. Todas as noites que chego ás portas deste paraíso no que viven estes diminutos seres de ouro, observo cada minucioso detalle que os meus ollos poden chegar a ver. Capto, analizo e gardo nunha parte de min o que estou vendo como se tratase dun tesouro de 1000 moedas de prata agochado debaixo do mar. Meto a man no peto ata palpar co tacto un cadradiño e un lápis. Saco o caderno e o gastado carbón e coa luz azulada da lúa trato de captar o meu paraíso de ouro. Segundo premio, Marta Rodríguez Domínguez, de 15 anos, alumna de cuarto de ESO do IES Mendiño de Redondela pola súa obra Escintileos ao amencer, premio de 400 euros e medalla conmemorativa. Descoñezo se é o lugar ou a situación, pero non é este o recordo que quero guardar deles antes de estar aquí. Os rostros serios e con medo contrastan coas imaxes que me veñen á cabeza de cando os vía á porta da casa, xogando e rindo mentres compartían as pipas do xirasol que o meu fillo maior collera do horto Ambroz. Para nada se asemella ao vivido tempo atrás. Felixa, xa moza con noivo, fai varias veces de nai co resto dos seus irmáns, que non atopan o lugar apropiado para colocarse. Adrián, o primeiro dos fillos homes que temos, parece quedar mudo. Meu Deus, se este rapaz sempre fala polos cóbados. Rosiña, a segunda das miñas fillas, mírame e as duras penas aguantas vaguas que comezan a asolagar os seus grandes ollos marróns. Antonia, a miña esposa, está sentada sobre unha pobrecida e deteriorada cadeira de madeira, co xesto comprensivo e de devoción cara a min que sempre mostrou nos momentos máis difíciles. Sobre ela está sentado Pepe, o máis pequeno da familia e tamén o máis inquieto. Só ten 4 anos e, aínda que pola súa tenreidade non percibe o sentimento exacto do momento, séntese extraño e máis inquieto do habitual. Tenta desfacerse dos brazos da súa nai e acurtar a distancia a través da mesa que nos separa para balanzarse sobre o meu peito, tal e como adoitaba facer cando estábamos na casa. Sen previo aviso, veñen buscarme, sen palabras.
Primeiro premio para Lucía Domínguez Pereira, de 17 anos, alumna do IES Xoán Montes de Lugo, polo seu relato Vida de celuloide. Premio de 800 euros e medalla conmemorativa do certamen. Antes de ler o meu fragmento, gustaríame dar as grazas ao xurado por valorar este relato, a meus pais por incentivarme na escrita e tamén aos meus docentes, en especial a Marco, primeiro lector do texto, e Xosé Luís, lector de outros tantos. Quero dedicarlle esta historia a todas esas aboas, eses avós, que polas desgrazas da memoria tiveron e teñen que vivir unha vida de celuloide. Tal e como se o día fose un filme, a escuridade dos créditos iniciais interrómpese cando acenden unha luz no último andar do edificio. Tamén se acende a luz do sol e o abrente entoa a banda sonora. Por fin, a visión desde a aula faise nítida e a perspectiva é o suficientemente boa como para percibir ao lonxe as contornas dos traballadores polos corredores, xunto coas cores brancas, verdes e azuis da súa roupaxe. Unha muller nova e o seu xefe discuten sobre unha enfermidade imaginaria nun cuarto de billas e agullas. Os dous teñen medo de atopar a morte ao sair por esa porta e non poder facer nada. As clases de química perden a súa importancia orixinal cando dá comezo o filme. Ilumínase ese derradeiro andar ao lonxe facendo visibles dous ollos de moucho que miran desde o alto, presos detrás do cristal dun cárcere. A distancia fai que a sombra violeta que os envolve quede esquecida, percibíndose únicamente a cor negra das pupilas. Ao redor, un océano de profundas engurras e o cabelo branco sen peitear, a xogo co seu camisón. Mais o mundo todo redúcese a esa ollada súa que fala por si mesma, dous ollos que che din, véxote, conectando cunha liña invisible os dous edificios. Deu en saloucar. O corpo de vara de Bimbio, envolto no camisón, encólleselle con movementos repentinos. É a maneira natural de manifestarse unha nostalgia absurda que non lembra de onde procede, porque todo o que recorda dividiuse en anacos que botaron a voar polo aire do esquecemento. Na modalidade de poesía, o xurado otorgou os seguintes premios. Terceiro accésit a Jacobo Vázquez Seoane, de 14 anos, de terceiro da ESO do Colexio Manuel Peleteiro de Santiago de Compostela, polo seu traballo Un mar innavegable. Hai un mar dentro de min que non sei navegar. Non podo contar todo o que vexo, nin escribir todo o que sinto. As palabras quedanse atrapadas mentres a alma busca o seu camiño, pero hai tanta luz dentro que me fago sombra a min mesmo. Os pensamentos son ríos en fin. Tensos máis cheas de imaxes, pero as palabras son pequenas, demasiado pequenas para o que levo dentro. Segundo accésit para Enma Serrano Caneda, de 17 anos, de primeiro bachillerato do IES Eduardo Pondal de Santiago de Compostela, polo seu traballo Poemas diáfanos. A túa pena arrincame a pel, deixame sen ganas, deixame canso. Quero fuxir moi lonxe de aquí, moi lonxe de ti. Querería despregar as ás para voar, como facíamos sempre,
pero as miñas ás están cheas de buratos, cheas de espiñas e cubertas de sangue quente. Penso en ti, non te esquezo, e a túa presenza dame noxo. E aínda sabendo que xa non estás, sigo tendo pesadelos co teu regreso. Querería esquecerte, esquecer todo aquilo que vivín ao teu carón. Porque sei que se esquezo todo o que me fixeches e todo aquilo que odio de ti, poderei empezar de novo contigo no meu corazón. Primeiro accesit a Román Rojo Campaña, de 16 anos, de primeiro de bachillerato do IES plurilingüe Rafael Dieste, de A Coruña, pola súa obra A Fonte do Alto Agramar. Antes de comezarmos, só quería ler a dedicatoria que ten esta obra, A Fonte do Alto Agramar, que abrangue a terceira parte que ler a continuación. Adicado a todos aqueles que esmoreceron por alguén. Tebra. Chamaran a túa porta. Escuras petaban nela clamando xustiza, e veloces como vento trastiboaban. 3 capas a cibeche tinguían o ceo da corda tebra que dentro o levaba, e que antes de tebra, roseira que brillaba. Eu contemplaba dende o báratro, o limpo que ti me mandastes. Xa sentado ao lado do anxo Belial, advertía teu medo, presaxiaba teu fado. Escoitaba os prandos melicos dos piñeiros, que regos vermellos os pés lles mollaban. O sepulcro do meu corpo fixestes, asesino da miña alma fostes, o martirio da roseira cometestes, e que sen escrúpulos consumastes. Dun grave crime tes autoría, do que coa miña existencia rematou. Derache miña vida, aínda que nada era condenada. Tito esa parca que me levou, reparou ela no seo por ti destruído, que dentro o ben agochaba. Miña moira, miña morte, foras ti. Terceira divindade resultache ser, mais comigo che fixeron vir. Voltamos xuntos, camiñamos xuntos. Das nosas mans brotaba unha enredadeira forte, como o fío de auga da fonte que sempre nos uniu. Terceiro premio para Minerva Cairo Villar, de 17 anos, curso segundo de bachillerato no Colexio Manuel Peleteiro, polo seu poema Faena, premio de 250 euros e medalla conmemorativa. Antes de comezar, gustaríame agradecer ao xurado por darme esta oportunidade de estar aquí e tamén gustaríame aclarar un par de cousas sobre a miña triloxía de poemas. Claramente, os meus poemas son tristes e reflexan moi ben como son como persoa, o mal que os tiven pasando estes 2 últimos anos cos meus estudos, cos meus compañeiros e co meu profesorado. Estou moi contenta de estar aquí hoxe e espero que vos guste. Cando o reloxo deu a medianoite este ano, sentei en silencio, abrumada polos soños que non puiden cumprir. Mentres outros celebraban, eu levantei a miña copa a min mesma, sentindo a soidade, non por elección, senón por necesidade. Decateime de que a bondade é rara e que o mundo é cruel, que a alegría pode afogar a dor dunha alma ferida. Ninguén veu recoller os fragmentos dispersos ao meu redor, así que me abrín, trazando as miñas cicatrices, bisbando, fixéchelo, aínda estás aquí, nunha nocheo de loitas silenciosas. O ano pasado tiven que chorar na escuridade, pero quizáis este ano atope a luz do sol. Se o ano pasado busquei o amor da xente equivocada, quizáis este ano aprenda a valorar o amor dentro de min. Este último ano, coas súas aristas ásperas, ensinoume leccións,
E cando as celebracións rematen, aínda terei o meu latexo, a miña luz frágil, e quizáis iso sexa dabondo. Así que brindo por min, pola rapaza que se agarrou, pola guerreira que enfrentou a tormenta e sobreviviu. Quizáis o ano que ven a soidade se desvaneza, ou iso pensaba. Só 6 días dentro deste novo ano e xa sinto as fendas. Apenas pasaron horas e xa estou perdida neste caos familiar. A miña nai di que son nova, pero a ferruxe está a asomarse, desgastando un corazón cosido con esperanza. A miña roupa está en desorden. Un sinal de que o tempo pasa. Quería cambio, ansiaba transformación, pero os días escórense como murmurios e sigo aquí. Unha moza de 18 anos buscando amor. Poderíanme querer, pero non o fan. Sinto que son mercadoría danada, unha etiqueta da que non me podo librar. Que se fai cando espellamos un inimigo? Tentei limpar as miñas dúbidas, pero encadéame aos mesmos erros. O aninovo non borra o pasado. Afogando en afecto superficial, en botellas que queiman, pero non curan. Quería calor que perdure, non escribí elexías para unha vida que non existe. E aínda aquí estou, 6 días deste novo ano, botella baleira. A voz da miña nai advirte do dano, pero que pasaría se a miña ruína é todo o que é real? Que pasaría se son a ferruxe, a mancha que non se esvaece? Non importa cantas oracións se leven como fume, os días seguirán avanzando, mentres eu quede atrapada no ocaso, ansiando unha alba que se sinta como casa. Segundo premio para Gabriela Fernández Gómez, de 17 anos, de segundo bachato, do IES Ramón Otero Pedrallo de Ourense, polo seu traballo Memorias dunha astrónoma. Premio de 400 euros e medalla conmemorativa. Bueno, eu só quero dar as gracias á miña familia por apoiar sempre a miña paixón, a todos os que quedan, a todos os que se van, e a todas esas situacións, experiencias e persoas que, coa súa natureza, xa sexa boa ou mala, inspiran todos os días a miña poesía. Moitas gracias. Poema da tarde, o derradeiro. Soterrádeme no recuncho onde cae o sol, onde o arco da vella deixe, á beira do camiño deixe, unha pota con ouro, de latón. Botade cal sobre a terra virxe, soa cal a miña pel podreza, que medren algúns dentes de león. Cando voen co vento os cabelos, brancos como follas de col, que callan coa luz da tardiña e nas nubes perdan a cor. Non quero obituario, que ninguén saiba que fixen un son, que só teñan as miñas palabras, que só poidan sentir a miña dor. Deixade que morra sen gracia, deixade que viva sen clamor, e que os anxos leven os restos máis alá do espazo exterior. Primeiro premio para Antón Fernández Rodríguez, cursa segundo bachato no Colexio Calasanz Padres Escolapios, de A Coruña, polo seu traballo Cartografía dun amor imposible. Premio de 800 euros e medalla conmemorativa. Primeiro, gustaríame agradecer ao Colexio Peleteiro por esta gran experiencia e a miña profesora de galego Lupe por contarme esta oportunidade. Tamén aos meus pais polo seu apoio constante e ao Antón do pasado que decidiu, ao non poder proxectar as súas emocións, pois plasmalas a través dun papel. Cartografía dun amor imposible para mí é un poema que é complexo de entender e máis conmocional para a xente que viviu esta experiencia
está baseada nun feito real e o fragmento que vou ler é triste porque é a parte máis complicada dun amor obsesivo e sinto moito se alguén pode sentirse identificado con el. Despedida e peche. Penumbra que me avesulla ante acción calquera, espello que se escurece ao miralo a través. Dispárame lentamente, pero cun tiro letal, porque os teus danos, sempre críticos, pero non mortais. As túas palabras que desgarran, pero nunca definitivas. Vaite que aínda podes, porque eu xa vivo en ti encerrado, e o meu corpo, sempre hipnotizado, volta aos teus descontinuos aloumiños. Que aínda me gritan que te quero, e o único que quero é non sentir nada. Comezamos sendo un máis un, e rematei sendo eu o dous. Comezamos, compartimos soños, e agora só me queres cando soño eu. Pídesme ao rato e, de novo, me esgotas e cada recuncho do meu ser desgastas. Chegaches a miña vida de cor e tinguíchela de branco e negro. Xa non me importa perder outra vez. Pero aínda, nos teus erros, imposíbel é romper as túas enredadeiras, porque como esquecería un oleiro o seu primeiro cacharro e como soportaría pensar quen sería o que te percorrese mentras eu só estivese. Agora, como ourizo que me ameaza, ao bordo do abismo, véxote. Un achegamento xera unha ferida, pero un afastamento, unha eterna caída. Boa tarde, xa finalizando este acto. Eu non quero deixar pasar a oportunidade de felicitar aos alumnos e alumnas premiadas nesta edición, a edición número 53 dos Premios Minerva. Noraboa e gracias tamén por participar. Gracias tamén aos profesores e representantes dos colexios nos que estudian estes rapaces por a labor de difusión dos premios, que sin a vosa tarefa de dar a conocer sería difícil chegar a eles. De maneira que moitas gracias. E tamén quería darlle as gracias ás autoridades aquí presentes, a don Valentín García, director xeral de Política Lingüística, a dona Miriam Luzao, concelleira de Portavoz do Goberno de Santiago e concelleira, entre outras cousas, de Educación. Tamén aos concelleiros do Concello de Santiago, dona Mercedes Rosón, don Borja Berea, e tamén o decano da Facultade de Filoloxía, don Elías Torres. Eu quero agradecervos porque ca vosa presencia amosades o voso apoio a estes premios, a estes longevos premios, darvos as gracias por estar aquí un ano máis. Moitas gracias. A continuación... A continuación toma a palabra a concelleira de Educación do Concello de Santiago, doña Miriam Luzao. Como te queiras. Bueno, moi boa tarde a todos e todas, non vos vou nomear, xa vos nomeo o director. Síntome moi honrada e feliz de estar esta tarde aquí en representación do Concello de Santiago para parabenizar a Lucía Domínguez e a Antón Fernández. Vou tamén nomearos só a eles, pero no seu nome a todos os mozos e mozas que foron recoñecidos nesta edición número 53 dos Premios Minerva, un certame dos máis recoñecidos e con máis tradición de Galiza. E iso significa que na súa prestixiosa historia estes premios acumularon unha nómina tan excelsa de escritores e escritoras que quero, en primeiro lugar, felicitarvos por entrar a formar parte desa relación de nomes entre os que se atopan algúns dos principais da nosa literatura. A verdade é que ten que ser extraordinario entrar a formar parte dun grupo brillante no que se atopan escritores e escritoras, por citar só algúns como Xesús Rábade, Lois Diéguez, Suso de Toro, Neira Cruz ou daría o Xoán Cabana, e algúns máis novos que son neste momento
un motivo de orgullo para a nosa cultura como Olga Novo, Berta Dávila, Antón Blanco ou Ismael Ramos, nin máis nin menos. Todos estes nomes teñen en común contar nas liñas iniciais da súa traxectoria unha na que consta Premio Literario Minerva, e iso é sinal de bo inicio, de botar a camiñar con bo pé, de avanzar nunha carreira singular como é a literaria cun aval de calidade. Durante xa máis de 50 edicións fóronse sumando nomes, ao comezo descoñecidos, mais que logo continuaron unha carreira na escrita, poética e narrativa que fan que hoxe teñan un lugar privilexiado nas nosas letras. E non teño dúbida de que os premios Minerva foron un pulo importante para continuar na escrita, para, co entusiasmo deste premio inicial, seguir escribindo, continuar creando historias e sumando versos, como agardo, fagades vos nos próximos anos. Esa é unha das principais calidades dos premios Minerva, seren o motor para avanzar na escrita, o premio que convida a continuar a alegría do primeiro triunfo, ou do segundo, non sei se algún tede xa algún outro, e tamén, como non, a satisfacción de participar, de ter experimentado, de saber que se pode. Porque tamén vos digo, se é certo que entre os gañadores e gañadoras dos Minerva na súa historia se atopan grandes nomes da nosa literatura, tamén estou certa de que entre os que se presentaron, pero non gañaron, tamén descubriríamos, seguro, importantísimos autores e autoras da narrativa ou a poesía galegas. Neste sentido, non teño ningunha dúbida de que os xurados dos premios, a que tamén parabenizo polo seu traballo, o tiveron moi complicado. Porque de seguro que obras, autores, autoras que merecerían estar aquí tamén hoxe, tiveron que quedar atrás, pasa moitas veces na vida. E digo isto porque se gañar os Minerva ten que ser un empuxe importante para continuar escribindo, non gañalo tamén ten que supor unha nova oportunidade para seguilo intentando, para saber que se está no camiño e que ese mesmo texto pode ter mellor fortuna noutro momento. Quero dicir con isto que os Minerva cumpren xa o seu obxectivo no momento no que animan a escribir e que todos e todas os que con tan pouca idade se animan a construir un relato ou un poema debedes saber que iso é xa en sí mesmo un triunfo e despois poden vir moitos máis. Quero parabenizar, por tanto, o Colexio Peleteiro por un ano máis e agardemos que por moito tempo convocar os premios Minerva, unha cita que, como dicía antes, forma xa parte da historia da nosa cidade e do seu calendario cultural anual. Non teño dúbida de que unha iniciativa deste tipo forma parte importante do plan formativo dun centro para o propio alumnado, mais tamén para a sociedade a que se dirixe e tamén unha proposta acaída para animar a usar a nosa lingua, neste caso na escrita. Quero dar tamén os meus parabéns a todas as mozas e todos os mozos que participaron nesta edición, aos que quero animar a vernos o próximo ano, tal vez con premio ou non, mais coa alegría de escribir, como dicía antes, de crear textos para facer gozar as persoas, para facernos pensar, rir, chorar ou, en definitiva, sentir, e para facer máis grande aínda a literatura na nosa lingua. Felicítovos tamén por nesta edición ter como mantedora a Helena Villar Janeiro, unha escritora excepcional que animou a moitos mozos e mozas a escribir e exerceu a profesión de ensinante na nosa cidade e por iso deixou feliz memoria en moitas promocións de mozos e mozas como a vos. Nesta cidade que presume de ser literaria, que foi escenario privilexiado da vida de Rosalía de Castro, que conta cunha ampla colección de obras que se desenvolven no seu territorio, no que viven un bo grupo de autores e autoras deste país e na que se convocan e se entregan moitos premios ás nosas letras, para min é unha grande alegría participar neste acto dun premio de tan longa historia que recoñece as primeiras autoras, os primeiros autores, ao noso futuro literario, ao que dará grandes obras á nosa escrita e grandes alegrías aos lectores e lectoras. E remato xa cunha frase dunha gañadora do Premio Minerva que naceu e viviu na nosa cidade e que considero que é interesante para reflexionar e actuar. Trátase de escribir o que che fai feliz, di Berta Dávila, despois de asinar xa uns cantos libros malia a súa mocidade. Convídovos para, coa vosa idade, seguir a súa recomendación. Escribir para ser felices e para dar felicidade a quen vos lea. Moitas grazas.
O secretario xeral da Lingua, don Valentín García Gómez, será o encargado de pechar este acto. Don Valentín, ten vostede a palabra. Moitísimas grazas, moi boa tarde a todas e a todos, representantes do Concello de Santiago, deputado, director e corpo directivo e docente desta institución do Colexio Peleteiro, críticos literarios, membros do xurado, a mantedora, a dona Elena Villarjaneira, fundamentalmente as gañadoras, e quero poñer un pouco tamén o acento nas gañadoras, porque non sei se vos destes contas que por menos a parte de narración está totalmente capitalizada por mulleres, un bo reflexo de cal é a situación da nosa literatura no momento actual, e a parte a modalidade de poesía, o xénero da poesía, pois con un equilibrio aí 3-3, mulleres e homes, e o que é significativo tamén dese empuxón que a nosa literatura galega está tendo a nivel de toda España, a nivel internacional, co triunfo de moitísimos premios literarios, premios nacionais de literatura, fundamentalmente, como digo, capitalizado por mulleres. E quería empezar así hoxe a miña intervención de peche deste magnífico acto, un acto dun sublime carácter literario, cultural, lingüístico, docente e formativo. En primeiro lugar, porque estamos vendo como sodes, e hoxe aquí quedou patente esta consideración moi breve que vou facer, que sodes a xeración mellor preparada da historia de Galicia para ler, para escribir, para entender, para reflexionar. Manexades unha cantidade inxente de información que nunca ningunha xeración anterior a vos tivo. Manexades vos nun mundo cada vez máis global, dicío antes a mantedora e a Villarjaneira, e fixo mención a isto agora Miriam na intervención que me procedeu. Estades nun dos lugares, nun templo do saber, nun dos lugares que ten unha tradición, un premio literario de 53 anos. Para a vosa información diremos que hai moi poucos premios literarios no mundo que poidan ter a fouteza de permanecer durante 53 anos de forma continuada e proxectándose así cara ao futuro. Ese premio Minerva que vos vai acompañar toda a vida, dicía Miriam agora tamén, porque o premio Minerva é unha marca, unha identidade, é moito máis que un anaco de metal que a partir de hoxe levades pegados ao peito. É a Minerva compostelana, é a Minerva do Colexio Peleteiro. O día de mañá seredes físicos, ópticos, empresarios ou empresarias, seredes o que seirades, pero levaredes sempre no voso currículo o premio Minerva, porque esa é unha marca indeleble da vosa altura intelectual e da vosa calidade literaria. O que sumado, e dicía o Mantedora tamén, implica a vosa calidade humana. Nada do humano nos pode ser alleos. Te digo moi claro sempre, agora vos que sodes deses letraferidos marcados a partir de hoxe. Estaredes o día de mañá pois nas universidades, nas facultades, hoxe acompañanos o decano da Facultade de Filoloxía Elías Torres, e seguramente ali teredes moitísima máis oportunidade aínda de acrecentar, de medrar, de madurar, pero non esquezades nunca de onde vides, non esquezades nunca o pobo que vos deu o componente fundamental para toda a vosa creación, que é a cultura galega, e que o facedes dende unha das linguas con máis tradición e máis antigas de Europa, que é a lingua galega. E baixo ese prisma, baixo esa forma de ver o mundo, acordádevos sempre que nada do humano vos sexa alleo. Ante todo, sodes sempre seres humanos con formación, con humanidade e con unha capacidade de reflexión de todo o que está pasando e as cousas cada vez pasan máis á presa e no mundo que agora vos agarda van pasar máis á presa aínda, que a capacidade de poder comunicar e de poder ter unha forma analítica de ver o mundo. E iso é o que vos vai distinguir. E iso é o que vos está empezando a dicir Minerva a partir de hoxe. Estades marcados xa por ese estigma. E iso vai vos levar a unha experiencia apaixonante. E a última mensaxe, con isto remato, é para as vosas familias, que hoxe sei que están aquí, e os que non poidan estar aquí están convosco. É algo importantísimo tamén, a transmisión interxeracional da nosa cultura, da nosa lingua, da formación que lle dades a estes rapaces, estes mozos e mozas que hoxe recollen un premio tan importante. É un logro colectivo, do clan, é un logro colectivo do grupo que os rodeades. Os centros formativos, os centros docentes son moi importantes, pero tamén moi importante é facer que esas cabeciñas
cada vez estean mellor amuebladas e que teñan esta altura creativa que hoxe acabamos de experimentar e que por moitos premios que nos toque entregar nunca nos deixará de sorprender. Eu comentaba aos meus compañeiros inmediatos da mesa como escriben, como leen, como reflexan e saben enfocar ese sentimento, esa melancolía, esa visión de futuro, esa alegría, ese amor que eles experimentan, que non son os primeiros en experimentalos, pero creo que estamos ante a xeración que mellor supo facer na nosa historia. Na historia dunha capitalidade cultural como é Santiago, que actúa unha vez máis, e tamén xa se dixo, como capitalidade cultural que é o destino dos camiños que construíron Europa. Santiago de Compostela aparece na literatura galega en moitísimos dos nosos clásicos, pero que aparecen clásicos da literatura mundial, dende o Quixote ata a Divina Comedia de Dante. Aí está Santiago de Compostela. Aí está hoxe vos que vides dende a Coruña ata Ourense, dende a Guarda ou dende Redondela ata Lugo. Diametralmente cruzades Galicia para traer ao mellor da creatividade galega aquí, a este colexio peleteiro, que unha vez máis brilla no firmamento da literatura e da cultura galegas e fai de hoxe a capitalidade cultural e literaria de Galicia inteira. É unha parte fundamental, sodes vos. Se Peleteiro é unha estrela, vos sodes a galaxia completa. A galaxia sobre o que nos ostentamos responsabilidades públicas e temos que ter na nosa cabeza o futuro da nosa cultura e proxectala cara aos anos vindeiros, temos en vos a nosa firme esperanza. Os vosos nomes, estou seguro que xa a partir de hoxe son nomes importantes na historia e no futuro, por suposto, de Galicia, porque o futuro xa está nas vosas mans, xa é vos, non é dos que estamos sentados nesa mesa. Moi pronto seredes algúns de vos que estaredes aquí, nesta mesa ou noutras mesas, para escribir iso que nos espera máis adiante, que é o futuro do povo galego, nada máis e nada menos. Vos estades empezando a escribilo e fixéstelo dunha forma brillante. Por lo tanto, no nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, parabéns, moitísimas grazas por estar aí, seguide escribindo, seguide creando, porque os anos vindeiros terán moito, moito que contar de vos. Moitísimas grazas. Os nosos parabéns para os premiados e moitas gracias a todos por acompañarnos neste acto. Verémonos o próximo ano na edición número 54. Agora estaremos encantados de que nos acompañen ao comedor do colexio para disfrutar dun refrixerio.